eu cambio de tema. Falar moi sintéticamente, porque para eso está... Ana, perdona, coge el micro. Vale, digo que cambiamos de tercio completamente e a mí se me encargou que falara do pouco que sei en este tema, que é sobre as rúas, sobre o Rueiro Coruñés, non? Entón, bueno, houve unha primeira comisión no ano 9, da que con ese informe elaborado e presentado ao Concello se cambiaron 20 pico, 22, 23 nomes de rúas. Naquel momento, digamos que a urxencia era, sobre todo, con nomes moi claros, moi evidentísimos, e a propia Comisión do ano 9 era consciente que quedaban moitos máis. Entón, no ano 20, a partir da comisión que existe no Concello, encargouse o Instituto José Cornide, e o Instituto José Cornide me nomeou coordinadora de un grupo de traballo para seguir investigando. Partíamos de nomes coñecidos que merecían continuar con ese honor que significa ter na dedicatoria nunha rúa ou nunha praza, e comenzamos a traballar con un traballo de investigación, de historia, evidentemente, con unha idea moi clara, é dicir, nin ocultar o que íbamos a atopar, nin engadir absolutamente nada. Entón, ese informe recolle única e exclusivamente documentación. Non hai nada suposto, imaginado, tal vez que pode ser... Non, están os datos e están aí. Son datos de sentencias judiciais, son datos de prensa da época, en fin, hai distinto tipo de documentación. Con estes mimbres elaboramos un informe que entregamos ao Concello no ano 20, no que xurden o que nos parece que deberían saír do Rueiro Coruñés 14 nomes. E vounos a sintetizar ou organizar en 3 grandes grupos. O primeiro, os que teñen unha relación absolutamente directa con unha represión relacionada con expedientes militares, con sentencias de morte, de condenas, de multas, e, por lo tanto, son xente relacionada con tribunais militares, non? Poden ser militares ou non, pero eles están relacionados. Un nome que probablemente estes días na prensa recordedes, é un nome que ten que sair xa, por favor. É Sergio Peñamaría de Llano, un represor que cada vez se saben máis datos, porque actuou fundamentalmente na zona de Valdeorras. Entón, se recordades, o ano pasado as letras galegas se dedicaron a Gurriarán, na zona de Valdeorras, e a partir desa investigación de un poeta, un literato, pois saíron tamén nomes moi relacionados con represión. Este home foi tremendo. O número de sentencias que están ás súas espaldas é enorme. Deben chegar, non sei, 60, 70, algunhas con penas de morte, outras con condenas longuísimas. Algúns dos expedientes e dos relacionados foron moi coñecidos, el famoso Manolito Bello, pero, bueno, hai, máis así, en bloque, 57, de repente entran en un único expediente, non? Era un xurídico militar, el actúa de fiscal, na zona de Valdeorras no ano 46, 47, e logo, claro, o premio que se lle dá a estes represores moitas veces é nomear os alcaldes. Entón foi alcalde da Coruña entre o ano 59 e o ano 63. Forma parte destas xestións da Casa Cornide, ora falaremos, non? Entón, é un personaxe que eu creo que, se hai que ir por orden prioritario, este debe sair xa. Pero debe acompañalo tamén outro nome dunha rúa moi pequena, o mellor casi ni sodes moi conscientes de onde está, Ambrosio Feijóo Pardiñas. É unha rúa moi pequena que está no lateral do edificio de Correos, moi pequeniña esa rúa. Pero este personaxe, no ano 36, era un general retirado, pero se reincorpora, digamos, como xuiz instructor. E é o responsable directo das execucións, nada menos que dos grandes políticos que tiñamos en ese momento na Coruña, de Salcedo Molinuevo, de Rogelio Caridad Pita. Él está detrás.
E logo marcha a Asturias nos anos 37-38 tamén como fiscal e tamén a listaxe de sentencias tamén é gorda. Eduardo Sanjurjo de Carricarte, outro nome que por fortuna xa saiu dun centro escolar, pero bueno, aínda ten moita pegada na cidade, un oficial de complemento na guerra, está tamén nas historias do Pazo de Meirás, no de Cornide, claro que son os que están aí, claro, e como se lles premia polos servicios prestados, pois lóxicamente teñen cargos militares e cargos políticos, non? É auditor en varios xuicios, o alcalde de tribunal, moitas veces colabora con Peña María de Llano, é dicir, están aí moi unidos, subxefe do movimento na Coruña, presidente do Consello de Instrucción Nacional de Previsión e tamén alcalde e medalla de ouro, alcalde entre os anos 63 e os anos 65. Eduardo Zores Arraiz, outro nome, é o que ordena poñer a batería para que bombardeen o Parrote. É dicir, vedes o tipo de persoas das que estamos falando, non? Forma parte do Comité Local de Defensa, tamén alcalde entre o ano 46 e 47, e este, basicamente, o que se vai a dedicar é a todo tipo de incautacións relacionados cos sindicatos. Os sindicatos obreiros, todos os locais, os economatos, as bibliotecas, aí moitos das sentencias a estes sindicatos están asinados por el, non? É abogado defensor, pero non, é dicir, destos abogados que non estaba porque tiña que estar, pero non facía absolutamente nada por defender o acusado, polo tanto estaban de puro paripé, non? E por último, este grupo incluiría eu a José Pérez Ardá, nada menos que alcalde 3 veces, e polo tanto, claro, polo tanto non, pero ten aínda 2 retratos duplicados no Concello, non? Forma parte disto que se denominaban as viejas guardias, é dicir, son os falanxistas de primeira hora, está tamén vinculado á compra de Meirás, fiscal en Consello de Guerra en Curtis, fundamentalmente vai actuar en esa zona. Curiosamente, un tío meu que formaba parte do intento de defensa, é dicir, aqueles que asignaban a dedo, non? Ti tens que defender a fulano. Imposible, porque as sentencias estaban xa de antemán dictadas, polo tanto era unha situación moi desesperante, non? Este sería un primeiro gran bloque que a mí me parece que serían como os primeiros que terían que sair por toda a responsabilidade que teñen en sentencias, é dicir, contra bens directos de persoas, non? Logo, organizaría outro bloque relacionado con aquelas persoas moi destacadas na exaltación e na colaboración. Non teñen o mellor delitos de sangue, digamos, pero son personaxes moi coñecidos na época que tiveron moitísimo papel no mantemento, na exaltación e moitas veces no nomeamento das propias rúas. Este sería... Xa sei que a parte artística, o mellor deste personaxe, pesa, pero Fernando Álvarez de Sotomayor, vale. Bueno, pois está efectivamente un gran artista, efectivamente un artista estupendo, ninguén lle discute, non? E probablemente como director do Museo do Prado, pois o fixo ben, non digo que non. Pero el se encargaba basicamente dos negociados de prensa, de propaganda e da represión económica, non? É o que propón, como decía José, precisamente en esa calidade de artista había que buscar un edificio, en fin, bonito, noble, en fin, tal. É o que propón a Comisión de Propazo, non? Foi alcalde e nas sentencias, sobre todo nas depuracións dos funcionarios do Concello, tivo moitísimo papel. Depuracións. Diego Delicado Marañón, funcionario de Facenda, traballa en aduanas, concelleiro, foi o que solicita que se poña o nome de Juan Canalejo, crea unha beca para este personaxe que se vincula aos inicios do levantamento aquí na Coruña, foi presidente da Diputación, por eso leva un nome a alguna institución relacionadas coa Diputación.
son funcionarios e son funcionarios que basicamente, repito, os meto aquí como exaltación, colaboración e depuración no ambiente, no mundo, digamos, que lle toca da súa responsabilidade. E outro personaxe que é máis difícil de pillar no sentido de que claro, a fama ou a sona na propia cidade estaba en función do cargo que desempeñaba. Entón, claro, José Fariña Ferreño, bueno, o sona, ten unha rúa na zona dos Castros, foi o secretario particular de Calvo Sotelo e, sobre todo, foi durante moitísimos anos o director do Banco de Crédito Local. Claro, era o que proporcionaba os cartos, pois, probablemente, para o Meirás, para a Cornide, para todas estas institucións, non? Entón, son xente del régimen, como se decía, camisas azules, garda bella, que non ten, efectivamente, uns delitos de sangue, pero sí unha colaboración que realmente non merece ese honor por la cantidad. E, sobre todo, este Fariña Ferreño, desde hai pouco tempo, claro, as investigacións avanzan, se localizou, non se sabía, ata moi pouco tempo que fan unhas investigacións na zona de Andalucía, que era o enlace de Sanjurjo, José Sanjurjo, que intenta o golpe de Estado en Sevilla, con Franco. É dicir, é o que vai a enlazar, ou intenta enlazar, bueno, intenta non, é como unha especie de enlace directamente para a preparación do golpe de Estado. Claro, as investigacións avanzan, nós traballamos aquí fundamentalmente cos arquivos da zona, pero ás veces estes personaxes teñen unhas relacións que de repente saltan, non? E engade, pois, hai que cadillo a estes expedientes, non? Algo parecido pasa con Enrique Salgado Torres. Salgado Torres ten aínda un colexo, o seu nome, ten un túnel, unha avenida ben longa, ademais, non? Claro, Salgado Torres está vinculadísimo a cuestións de construcción. É dicir, era o delegado, bueno, forma parte dese núcleo que se forma aquí en Coruña, que é de onde van a sair os falanxistas máis recalcitrantes, que é a Escola de Comercio, onde se forma a falange española e de las Jons, os camisas bellas están todos relacionados aí. E, sobre todo, bueno, fixadevos, este personaxe é secretario xeral de movimiento hasta o ano 75, é dicir, son xente absolutamente vinculadas e que, claro, o seu papel é fundamental. Antonio Ponteanido, un personaxe, a ver, este, claro, é un cabo que morre sendo dentro da División Azul. Claro, non sabemos prácticamente nada del. Que ocorre? Que está na División Azul, se se retira unha rúa que se chamaba División Azul, tampouco ten moito sentido manter un cabo da División Azul. En calquera caso, non deixa de ser unha exaltación daquel corpo expedicionario que todos sabemos a onde foi e para que foi, non? Logo hai outro personaxe que o grupo de traballo considerábamos que tamén debería estar en esta lista, aínda que xa sei que quizá non entra directamente na Lei de Memoria Histórica, pero sí porque cada vez, como no caso anterior, se van ampliando as investigacións, e o caso de José Calvo Sotelo está cada vez máis claro, as investigacións van todas por en ese sentido do papel que tivo en toda a organización do golpe. Efectivamente, a súa morte impide que estea dentro dos que protagonizan o levantamento, pero os plans está clarísimo que formaba parte dos plans formados con Sanjurjo, con Mola, con Goicoechea, con Sai Rodríguez, en fin, con Juan Marc, aí está aí, e cada vez van saindo máis datos desta relación. E, por último, quedan como tres nomes que eu relacionaría con depuracións dentro, é dicir, en función do cargo que tiñan. Hai unha lei que, non recordo exactamente, pero unha lei que di que poderán, non obrigaba, poderán directores de fábricas, directores de empresas, en fin, xente que tiña ao seu cargo traballadores, poderán iniciar, decía a lei, procesos de depuración.
e no caso de que non se consideren os personaxes adictos al movimento nacional, pois proceder á expulsión dese traballo, multas, cambios de destino, etc. etc. En este sentido, en este bloque, entrarían tres personaxes que son Pedro Barrié de la Maza, xa non ten o título de Conde de Fenosa, por esta última lei, e en función de por que o traemos aquí? Porque o decreto sí que o teño, 13 de setembro do ano 38, dice, poderán ser corregidos, suspendidos ou destituídos os traballadores polo director ou polo, en fin, pola persoa que este a cargo dese personal, non? Entón, Pedro Barrié de la Maza inicia unha depuración de todo, absolutamente todo o personal do Banco Pastor, de todas as oficinas que tiñan aquí na Coruña e todas as que tiñan espalladas por toda Galicia, que eran moitísimas, non? Entón, se procede a unha, digamos, unha depuración total e logo, claro, e además se conserva toda esa documentación, bueno, e se ve, pois, as razóns para esa depuración, non? Co cal, polo menos 77 persoas da central e 50 e pico das sucursais foron expulsadas porque non eran simpatizantes ao xuízo de Pedro Barrié da causa del movimento nacional. Isto implicade, imaginade o que implica para tantas familias, non? Alfonso Molina Brandao, personaxe, famoso alcalde Molina, non? Preside a Cámara de Comercio, a Cámara da Propiedade, e en función desa presidencia, en función dese cargo, vale, fai algo parecido a Pedro Barrié, é dicir, tamén inicia todo un proceso de depuración de todos os traballadores da Cámara da Propiedade. E a resolución moitas veces vai igual, é dicir, expulsións, multas, etc. etc. E por último, outro personaxe que tamén en función do seu cargo puido, pero non estaba obrigado, esa é a gran diferencia, porque a veces me di, no, es que obrigaba a lei, no, a lei decía poderán, non terán, vale? E moitos empresarios non fixeron iso, é dicir, aí está a diferencia, non? O último personaxe deste, e con isto remato, sería Benito Blanco Rajoy. Benito Blanco Rajoy ten unha praza, agora está zona casi peatonal, e en función de por que o metemos en este bloque, porque era o decano do Colexio de Abogados da Coruña, e como decano do Colexio de Abogados inicia tamén todo un proceso de depuración de todos os abogados colexiados na cidade, co cal moitísimos abogados non puideron exercer o seu oficio, foron multados, expedientados, etc. etc. Entón, son 14 personaxes que eu creo que, bueno, eu e o grupo de traballo que elaboramos este informe, pois deberían sair do rueiro e non manter este honor que significa pois que todos os cidadáns pasan por unha rúa que se lee fulanito de tal, é un honor que eu creo que non deben continuar tendo. Muchas gracias, Ana. Emilio,